Moi boas, mister, antes de nada, hoxe un partido pasado por chuvia, nun campo moi complicado, é onde debutas. É un debut amargo, me imagino, con que sensacións te quedas? Bueno, con a sensación bastante agridulce porque bueno, penso que fixemos unha moi boa primeira parte, creando ocasións con abundantes chegadas, fixemos secuencias largas de pase, creo que defendemos moi xuntiños e nos fomos con 0-1 merecido. Na segunda parte xa non fomos capaces de xuntar tanto equipo hacia adiante, ese empate que viu co penalti pois creo que nos sacou un pouco do partido e aí xa non fomos capaces nin de atacar ben nin de defender ben bueno, creo que aí nos salimos un poquinho. Primer encontro, como falábamos, nun equipo que ten moita necesidade de ir sumando o máximo de puntos posibles para salvar a categoría. Que vos espera daqui a estas semanas? Bueno, pois nos espera seguir sumando sesións de traballo, seguir dándolle voltas ao que queremos facer, o novo modelo de xogo, que se adapten ás miñas ideas, eu seguir coñecendo pois máis en profundidade os xogadores e nada, estou convencido que o domingo en Barraña con nosa xente vai ser a primeira vitoria deste corpo técnico. Moitas gracias. Gracias.